Un grupo de 4 raparigos que entrarán o vindeiro curso na escola terán que facelo nun colexo diferente ao elixido polas súas familias. O motivo é que no colexo Eloísa Rivadulla, no que reservaron praza, esta foi denegada porque hai unha única aula para os nenos de 3 anos e xa conta con 25 alumnos, o máximo permitido. Os pais e nais amparanse no dereito que existe a elixir o centro educativo e piden que se desdobre para o vindeiro curso a aula de cuarto de infantil neste centro. Sen embargo, atópanse coa negativa da consellería e o colexio xa denegou as solicitudes por este motivo. Hubo 3 rapaces que quedaron fora non de escolarizar, que escolarizar estamos escolarizados, pero de poder acceder a un colexio que eleximos, que é este de Eloísa Rivadulla. Simplemente pues, porque a Xunta ou a Consellería ou non sei quen decidiu que só podían convocar 25 prazas. E somos 29 demandantes e evidentemente quedamos, bueno, aquí estamos 3, pero bueno, esos que quedamos fora. Hasta agora non se coñecía que calquera rapaz do pobo que sea podía ir ao colexio que sea. Era algo que tiñamos todos inculcaos que por donde pasaba o transporte que iba ao cole de arriba, iban ao cole de arriba. Por donde pasaba o transporte que iban ao cole de abaixo, iban ao cole de abaixo. Pero este ano, cando agora por 2 veces acudimos á xefatura, enterámonos que eso non é certo. Que o que é de Requeixo pode vir ao cole de abaixo e ten dereito a transporte que ten máis de 2 km, poñeríanlle un medio de transporte, e o que é de Vilaúxe pode ir ao cole de arriba, pode ir arriba, poñeríanlle un medio de transporte. A lei ahora mismo nese tema está perdida. Tenen dereito a transporte e poden ir ao cole que queiran. Agora mesmo o que alegan eles é que eles teñen ofertadas na comarca 75 plazas, 50 no cole de Xoán de Requeixo e 25 en Eloísa Rivadulla. E din que con 75 prazas non están cubertas, que os que sobran en Eloísa Rivadulla van pa Xoán de Requeixo, por moito que os horarios non son similares nin parecidos. A motivación principal de 3 das 4 familias afectadas que se entrevistaron en Lugo cos representantes da Consellería de Educación é o dereito á conciliación da vida laboral e familiar, xa que neste caso a xornada continuada implantada neste centro se adapta mellor á súa situación. Baremouse lexítimamente as familias que estamos fora pola lei. Fixos un baremación por familia numerosa, por ir máis no centro e despois pola renta. Os últimos quedamos empatados e houve un sorteo por unha letra do abecedario, digamos do apellido, e quedamos fora por eso. Cal é o motivo principal polo que vos realmente pues, queredes traer os nenos, no voso caso, a este cole? Entendo que é polo horario, non? A famosa conciliación. Conciliación, horario, por temas de saída de chantada hacia o traballo, pero bueno, sobre todo pues, conciliación laboral e familiar. O horario do cole de arriba, pues, non nos queda ben. Tendríamos que buscar xente pues, para ir a recoller nenos, buscar forma de transportar os nenos que se quedan sin transporte, habría que transportarlos a certas horas. Nenos que están a 50 metros deste cole tendrían que desplazarse 1,5 km ao cole de arriba, entón, pues, complicaríanos un pouco o movimento. Polo que saben, despois das reunións non van ter outra opción que matricularlos no colexio Xoán de Requeixo, que conta con máis prazas e 2 aulas para este curso, ademais de xornada partida. Néganse a abrir outra aula porque unha vez que os rapaces están dentro, tes unhos dereitos. E supoñería que quinto de infantil serían outra vez 2 clases, sexto, todos os anos. O que implica que conseguiríamos o que nós queremos conseguir. Desdobrar a aula implicaría probablemente o incremento dun docente no colexio Eloísa Rivadulla no vindeiro curso. O custo que supoñería implicaría un profesor máis aquí, non? Claro, implicaría un profesor máis, pero quero dicir, o concepto que teñen eles de proximidade, xa dicía eu antes, desde logo non é ese valor que teñen eles de proximidade, calquer rapaz que viva no concello de Chantada ten os mesmos puntos ou a mesma valoración, viva ou non viva, próximo ou non o próximo. Para eles 1 km é o mesmo que 10 km. Por exemplo, o meu fillo que vai a ter que ir a facer
1,700 km para o colexio Xan de Requeixo, para arriba, e outro para baixo. E como non vivo a 2 km, non teño dereito nin a transporte, o meu fillo, vamos, non ten dereito nin a transporte, nin ao que podría así vivir a 300 metros máis atrás. As familias que quixeron facer público o seu descontento están apoiadas ademais pola ANPA do Colexio Eloísa Rivadulla.